O pagamento dos impostos en Ribadumia nunca antes fora tan doado. O Concello lanza para 2019 un plan personalizado adaptado ás necesidades de cada veciño. A idea é que cada persoa escolla o xeito de cumprir coas súas obrigas tributarias, todo xunto ou fraccionando recibos. O que queremos precisamente é a todos os veciños axudarlle e poden fraccionar os pagos en 2, 3, 4, 5 ou 6 cuotas ao longo de todo o ano. Iso deciden os propios veciños e, polo tanto, nos entendemos que este é unha axuda moi importante para todos. A medida poderás aplicar o imposto dos vehículos, o lixo, o IBI urbano, o rústico e o IAE. O único que queda fora sería o recibo de auga por ter un custo variable. Este novo plan de pagamentos é posible grazas ao novo servizo de recadación municipal. Gracias a este novo servicio de recaudación que puxo en marcha o Concello de Ribadumia e que aparte nos permite aforrar uns aproximadamente 90.000 euros con respecto a cando os cobraba a oral, isto tamén de alguma maneira nos está facilitando este traballo e nos está facilitando esta forma de poder levar a cabo esta cuota. Durante estes días o Goberno local está a repartir por todas as casas do municipio un documento informativo no que se aclaran as posibles dúbidas que este novo plan pode xerar entre os veciños. Quen este interesado en acollerse a esta medida poderá solicitala ao longo de todo o mes de xaneiro. Teñen de prazo para solicitalo dende 1 de xaneiro ata o 31 de xaneiro e iso, sería, se non hai modificacións por parte do veciño, xa sería de unha maneira continuada, ano tras ano, a menos que o veciño de alguma maneira queira modificar esas tasas que, ao principio do ano, de alguma maneira, nos transmite ao Concello. Con esta medida, explican dende o Concello, conseguese aliviar a carga impositiva que adoita xuntarse no último trimestre do ano, xusto nun período de grandes gastos para as familias, co arranque do curso escolar e a chegada do Nadal.